Peor de antes, sí. Por qué? Bueno, unha porque fixaron ben. Acórdame que cando entrou Aznar, baixou, eu comentei ao moito, baixou a luz o 13%. E ora estes veña para subir todo, todo a subir, non. É que andan criticando uns aos outros e ofendéndose. Non, que fajan o que prometen. Por que non o fan? Igual non, porque os políticos son distintos, pero creo que tampouco son peores que os que hubo antes. Ni, bueno, depende. Hai algún, quizá, que gustame máis, pero bueno, en xeral non. O que si está claro é que os de agora que hai, pues algúns deles é que, bueno, parece que queran volver casi ao siglo pasado, ¿no? Pero bueno, despois a xente dirá o que teña que decir. Dame risa con esta xente, pero bueno, a ver o que fan, pero o que teñan que pensar é non gobernar para o partido, gobernar para todo o pueblo. E o que tiñen que facer é os que quedan arriba, na posición que quedan arriba, que se poñan de acordo por lei, que se poñan de acordo, como sea, e gobernar eles, non que vaya a gobernar unha minoría catalano, ou vasca, ou gallega, demasiados políticos. Quizá teñan máis conocimientos, pero menos categoría. Non, eu penso que son momentos, e hai momentos millores que outros, e por suposto que eu teño moita fe nos políticos. Non temos que ser tan negativos, hai que confiar e hai que creer. Ser político é un traballo duro tamén. Equivócanse, pero eu creo que en estas van a rectificar moitísimo.